Era difícil facer unha película sobre o rural galego que resultase ser máis tópica e máis coñazo que Pradolongo. Pois conseguírono. O 31 de outubro, pola noite, todos os lobos que hai arredor do Caurel veñen ao cementerio a desenterrar os mortos. E os mortos, non se sabe como, reviven e van matando a xente. Que medo. Os mortos levántanse no Caurel sería unha película maravillosa. Temos escenas super longas de cousas cotidianas da vida real. Por exemplo, a protagonista peinándose en tempo real. Como unhas señoras maiores escaldan unha pita. Vemos como lle cocen os cochos. Como os cazadores cazan. Veganos, este é o documental que necesitabades. Temos minutos e minutos de paisaxes do Caurel. Vemos como van á misa con un cura de verdad. Sí, porque o cura que aquí sale grabado é o cura do Caurel. Arreglan unha tumba, porque están no día de todos os santos. É o máis galego de todo, unha clase de galego. Que me dixeches? Lugar. Alegre. Lugar. Pois un lugar. Aparentemente alegre? Aparentemente alegre. Un lugar aparentemente alegre. Un lugar idóneo. Eso, Un lugar idóneo. Sí. un lugar Vale. idóneo. Para que? Idóneo para que? Un lugar idóneo para unha escola. Para a ensinanza. Imos a prensa seria 30 lumes é un documental que remata sendo unha concisa, poética película de terror. Como documental, recórdanos un pouco a La ciudad oculta, unha película que vai sobre o subsuelo das grandes cidades e como está poblado de vida e como as súas imaxes e o seu sonido dotan de diversidade a ese espacio. Falla no momento no que nos plantexa unha historia de ficción sobre que a rapaza protagonista dedica o seu tempo libre a entrar en casas abandonadas e é secuestrada ou algo así por unha meiga que secuestra personas que entran en casas abandonadas ou algo así. É que ese xiro argumental colócanos como supersticiosos que cremos en meigas que rouban rapazas que asaltan casas abandonadas ou algo así. Vaya caralladas arman.